agradecemos que por fin pasemos a nivel medio alto, algo que era comprensible que viñemos pedindo porque non entendíamos porque outros concellos con moitos máis casos, con moita máis incidencia, estaban nun nivel inferior ao noso. E bueno, e tamén é un alivio para o sector do comercio, o sector da hostelería, que despois xa de 2 meses pois van ter un pouco máis de dinamismo na súa actividade. E vamos a intentar facer todos un esforzo para que o Grove se siga mantendo nos bons resultados que vimos arrastrando desde fai estas 3 últimas semanas. Pasar de 64 positivos a 15, a verdad que é un moi bo dato, que é gracias ao comportamento de todos os veciños e de todas as veciñas. Isto nos permite, como acabo de anunciar, que o Grove cambie de máxima restricción a nivel medio alto, que é o nivel que temos ahora mismo prácticamente en toda Galicia. É unha boa noticia que Sanxenxo pase de nivel máximo a nivel medio alto, pero isto hai que collelo con moita precaución, posto que agora o que teño que pedirlle aos establecementos, aos locales que van a aperturar, que sean moi rigurosos, moi escrupulosos, cumprindo as normas. E, por outro lado, tamén a ciudadanía, as persoas que vayan a utilizar locales ou que vayan a ter máis mobilidade, que, por favor, que sean responsables, porque non vai a ser o caso que dos 35 casos que temos agora, pasemos a casi 100 que tuvemos no pasado e nos pode levar a perder, por exemplo, a Semana Santa.